O candidato do Partido Socialista recibiu esta mañá en Pontevedra o terceiro ministro da campaña electoral. Desta volta foi José Luís Escribá quen se desprazou á cidade para roubar a Iván Puentes, unha oportunidade que aproveitaron para destacar as iniciativas dos socialistas pontevedreses en materia social. Para os socialistas, tan importante como o cemento e as infraestructuras, ou máis importante, desde logo, son as persoas, son os dereitos das persoas e é garantir unha equidade, garantir unha igualdade e unha liberdade, en definitiva, de todos e de todas. Y son ese tipo de políticas, pensando en las personas más vulnerables, sobre las que hay que poner el énfasis en esta campaña y además tener administraciones que concilien bien, que conecten muy bien con las políticas a nivel nacional y que sean complementarias. De seguido foi a portavoz nacional do BNG quen visitou a cidade para despedir a campaña. Miguel Anxo Fernández Lores opta a reelección na que pode ser o seu sétimo mandato. Tanto Ana Pontón como Fernández Lores presentaron a candidatura nacionalista como a garantía de que Pontevedra continúe avanzando. Absolutamente nada está gañado, todo está por gañar. Non se pode perder ni un solo voto das persoas que lle queren a Pontevedra, ni un solo voto. Ofrézolle a man tendida, coa man tendida, un proxecto común e integrador para toda Pontevedra. A anterior Pontevedra era unha cidade que miraba con envexa as demais cidades e quería copiala. Hoxe, Pontevedra é unha cidade con proxecto e modelo propio. Tamén contou co seu líder en Galicia o candidato do Partido Popular. Rafa Domínguez e o presidente do PP galego e da Xunta, Alfonso Rueda, presentaron o proxecto do alcaldable pontevedrés como chamado a coller a remuda. A única alternativa, aseguraron, o modelo esgotado de Miguel Anxo Fernández Lores. Dúas opcións, unha que é o continuismo, o seguidismo, o cansancio dun señor Lores que xa leva 24 anos, ou a iniciativa, as ganas que temos desde o Partido Popular de Pontevedra, que teño a certeza de que se conseguimos aglutinar todo o voto, e así parece que vai ser, vamos conseguir un cambio despois de 24 anos. Toca cambio en Pontevedra, sin unha dúbida, toca seguir facendo moitísimas cousas, o modelo de agora xa está esgotado, os políticos do século XIX non queren seguir ou pretenden seguir propoñendo cousas e xa non teñen ideas. Ciudadanos pechou a campaña onte dende a Ponte da Barca e Vox fixo nun mitin na Casa de Cultura de Lérez. Pontevedra Alternativa escolleu Estribela para celebrar o seu último acto, mentres que Espazo Común fixo no barrio da Parda. Podemos Pontevedra, pola súa banda, contou esta semana co apoio da secretaria de Estado de Igualdade, Ángela Rodríguez, quen ademais pecha a candidatura da formación na cidade. Finalmente, Pacma optou por repetir o Book Crossing, repartir libros entre a cidadanía para dar a coñecer a súa proposta.